facer isto o máis ameno posible, porque o ladrillo o urbanismo non é fácil, e estas horas está descansando. Pero se ustedes facendo a pregunta, o cadro este non ten nada que ver con a exposición, porque fixen eu anos e como ninguén ve do meu arte, quería ensinarlo bien. Non ten nada que ver con isto. Gracias para empezar a Fundación por apoyarnos, a Terra por invitarnos, pero que non se arrepientan, ao público por ter chegado ata aquí. Tamén, como sempre, gracias ao señor Bastos, que de verdade que, o día que coñecí, como seguramente moitos de vos, o primeiro que pensei foi que este señor está completamente tolo. Ahora dou-me conta que era eu que estaba un pouco enfermo. Pero cando o coñecín estaba escribindo este libro, escrito nas pedras, que estaba empezando, estaba moi perdido, e ele animoume a escribir algo. Eu recomendo a todos, realmente, os que estáis facendo xa traballos deste estilo, que continuedes, porque isto, sobre todo, é unha batalla cultural, é o máis importante. O de Mireia está moi ben, pero para mí que o máis importante vai ser unha transformación fonda da sociedade a base dunha batalla cultural. Gustou moito que dixo esta compañera hoxe que xa lle responden, que os alumnos xa lle responden os mestres nas escolas, moi ben, como ten que ser. Quería tamén dar tamén felicitar a toda a xente que está facendo estas canles de YouTube e outros proxectos paralelos, que temos varios youtubers que están facendo un traballo excelente. Penso que é importantísimo para difundir as nosas ideas. Sobre todo, felicitar a Jorge, darle gracias a Jorge, un aplauso para él, por favor. Porque seguramente moitos de vos chegaxedes aquí gracias a ver os vídeos, que axudounos moitísimo. Sen a súa axuda non chegaríamos a xuntar tanta xente como está desexando. A conferencia de hoxe vai ser un extracto do meu libro. Alguns, disculpade que xa coñeceredes algunha das cousas, voume repetir un pouco as conferencias anteriores, pero a idea fundamental hoxe sería defender unha cousa que prácticamente ninguén coñece, que é o urbanismo anárquico, que a xente pensa que o urbanismo é unha cousa do Estado, non? Entón vou demostrar como a maioría das cidades se fixeron históricamente como urbanismo anárquico, que é o único que realmente pode funcionar, e logo hai un urbanismo estatal, que realmente, que sempre está condenado ao fracaso, de algún xeito ou do outro. Vou tamén, como sei que estades cansos e bien gustan de ser un pouco provocador, vou intentar ofenderos a todos un pouco, se pode, porque senón a estas horas íbamos dormir. Entón aviso, como xa na conferencia, se hai algún ofendidito aquí, por favor que abandone a sala, habilitamos un espacio seguro, non? Vou intentar vou facer 3 preguntas agora para vos, que non tedes que responder en alto e levantar a man, pero creo que as pensedes vos internamente para detectar cantos sodes aquí anarquistas de verdade ou ainda estades aí dubidando, non? Vamos ver se detectamos nestas 3 preguntas quen é un marxista, espero que poucos, quen é un minarquista, espero que xa queden moi poucos, e sobre todo quen é un liberal de Madrid. Cuidado, esos son os peores. Entón, a primeira pregunta sería para os liberais de Madrid: quen cree que o Estado é necesario, un pouco de Estado necesario para xerar riqueza? Pensadeo, non vos poñades colorados, non pasa nada, todo seguro. Segunda pregunta: quen cree que o Estado é necesario para garantir a propiedade privada? Esperemos que isto, por favor, que non haxe como un marxista aquí, esperemos. E por último, quen cree que o Estado é necesario para garantir a paz? Os minarquistas que están agarrados en Tarreo do Estado, aos psicópatas con todas as armas. En fin. Entón, nesta conferencia vou tratar de responder esas preguntas e ao final se temos tempo, vou intentar facer unha ollada á nosa realidade dende un chip anarquista, non? Como de Huerta de Soto. Empezo con esta frase de Huerta de Soto, que di: el futuro será capitalista ou non será. Falábamos antes do libro de Alvin Toffler, de terceira hora, fala unha cosa semellante, que estamos agora nunha especie de supercombate nesta revolución tecnolóxica que temos, e que di que no futuro é moi probable que isto vaya levarnos para unha sociedade moito máis libre, pero que hai un risco de que isto acabe nunha distopía totalitaria que sería posiblemente o fin da sociedade como a coñecemos hoxe. Bueno, gusta empezar casi todas as conferencias sempre cunha frase de alguén que
faga referencia ao Estado, alguén importante históricamente que faga referencia ao Estado, en este caso, atopei este texto que me encanta, do Tao Te Ching, que describe basicamente o que sería un goberno de autoritas, porque eu describo a sociedade anárquica como goberno de autoritas. Entón, vou ler rápidamente. Con rectitud se gobierna el Estado, con sagacidad se lucha en la guerra, con la no acción se conquista el mundo. ¿Cómo lo sé? Por esto. Cuantas más limitaciones y prohibiciones haya, más pobre será el pueblo. Cuantas más armas, más desorden habrá en el reino. Cuanta más astucia, más hechos extraños ocurren. Cuantas más leyes y decretos, más ladrones aparecen. Por esto, el sabio dice: yo no hago nada y el pueblo por sí mismo progresa. Yo quedo en la quietud y el pueblo por sí mismo mejora. Yo no negocio y el pueblo por sí mismo se enriquece. Yo nada deseo y el pueblo por sí mismo vuelve a la sencillez. Como puedes ver, esto está escrito en 70 a.C., xa se sabía, non é nada novo, non estaba descubrindo nada novo, aí está perfectamente definido que sería unha especie de sociedade, un goberno de autoritas, que non intervén. Abaixo teneremos unha frase de Rothbard. Define la sociedad anarquista como aquella en la que no existe posibilidad legal de agresión coercitiva contra la persona o la propiedad de ningún individuo. Bueno, do outro lado, vamos a describir rápidamente a sociedade que temos, a sociedade dos gobernados psicópatas, a sociedade das protestas. Bueno, o primeiro libro é de Larkin Rose, The Most Dangerous Superstition, xa falei deste libro, non é que quera entrar moito en detalle no mesmo, pero bueno, está ben para entender como describir a sociedade, por que clase de xente estamos dirigidos, e un libro que para mí é fundamental que todos teníamos que ler, que todos teníamos que ensinar a todo o mundo, que é el Príncipe de Napoleón. Non sei se tedes lido moitos de vos, pero cada vez utilizo máis referente a este libro porque realmente aí se entende perfectamente como pensa o Estado. Entón, aí esta frase de Maquiavelo que di: el funcionamiento de las relaciones entre hombres es totalmente diferente al funcionamiento de las relaciones entre Estados. Entre privados, las leyes, los documentos y los pactos obligan a observar la palabra, pero entre señores, solo las armas obligan a cumplirla. Está hablando claramente que o Estado é unha cuestión de violencia, de guerra, non? Tamén había unha frase que aquí xa non puxen porque ocupaba moito espacio, de Platón, que foi en anterior conferencia. Platón fixo no século III a.C. unha descripción do candidato político típico da democracia ateniense, que temos moi idealizada, moita xente ten idealizada, como se fora unha democracia perfecta, o que lle dixo Bastos a Jorge, cando funcionou ben a democracia, non? Hoxe, esa descripción que Platón fixo sobre ese candidato político, ese perfil psicolóxico, está considerada por moitos psiquiatras como a primeira descripción dun perfil psicopático. Pero, bueno, hoxe xa non me dá tempo porque é unha... non vou falar dela porque é unha descripción moi longa, pero tedes en internet. E logo tamén este comentario de simplemente un especialista, un criminólogo español bastante famoso hoxe nas redes, que se chama Vicente Garrido, que di que a proporción de psicópatas integrados en política está entre 10 e 15 veces superior á media da sociedade. Por certo, tamén nas grandes empresas, nas cúpulas de grandes empresas. Tamén me gusta empezar todas as conferencias con unha anécdota, non? Vou falar unha vez máis do meu viaxe a África, porque África abriume os ollos para entender ben o que pasa en Europa, porque en África os procesos de estatalización non están completos como están nas sociedades en Europa, non? Entón, ali aprendes moito de como foi a sociedade, porque hai zonas moi anárquicas e hai zonas que están como os estados intentando empollarse, non? Entón, aí podes, viaxando a África, podes entender o que pasou en Europa, sobre todo na etapa medieval, na etapa romana, etc. Entón, a primeira anécdota era que chegamos a nosa etapa, fixemos unha viaxe con fins de facer de axudar a unha pequena aldea de Guinea-Bissau, e nos mandamos, bueno, uns portugueses, amigos meus, mandaron un cargueiro, un barco, pues material donado pola xente para fazer un hospital, camas e de todo, non? Eles mandaron un barco, nos baixamos en furgoneta. Cando chegamos a Guinea-Bissau, que como podedes imaginar costou, nos chegar en furgoneta a Guinea-Bissau, pois ali estaba o barco que levaba as mercadorías e o container, pero a entidade portuaria non nos deixaba abrir. Por que?
simplemente estaban esperando que los faltaran, decían que estos algún día tienen que volver para Europa para robar todo. Logo, máis bueno, tivemos que estar esperando uns días, bueno, bastante tempo, de feito, eu volví e eles tiveron que quedar ali máis tempo, máis de, eu estive ali como 40 días, e non nos deron non abriron o container. Pois tiven a sorte de coñecer algúns portugueses que xa foran emigrantes, o sea, que miraron a Guinea-Bissau como a, non sei, facía como 5 ou 6 anos, que foran ali con intención de investir, de facer negocios. Non sei exactamente se era para facer hotéis ou para facer algo inmobiliario, que fora, non? Estive falando con eles, entre partidas de, non sei que eran, de cartas, non sei exactamente que xogos eran, dixeronme que eles foron ali, prometeron que podían facer as súas actividades de construcción, o que fora, e unha vez que meteron os cartos, o Estado dixolle que ali non se facía nada. E eles levaban ali, pois eso, esperando a que o Estado lles permitira construir o prometido, pois levaban, pois esos 5 ou 6 anos que non pasaba nada. Eso fixo-me pensar, entender, por que Guinea-Bissau é pobre. Efectivamente, o sea, é claro entender que Guinea-Bissau é pobre porque o Estado rouba tanto que non permite ningún tipo de iniciativa privada do exterior, ningún tipo de entrada de capitais exterior para investir ali, porque non é un sitio seguro, non? E iso fixo entender, digo, por que en Europa hai países como, por exemplo, que pasou a Irlanda, que cando era un neno non era tan pobre como Grecia, pero tampouco era moito máis que Grecia, e en cuestión de uns anos, a base de baixar os impostos de sociedades, non? De que o Estado roubara un pouco menos, pois Irlanda estaba convertido nun... Entón, aí, se cada podemos entender que se España se cada que baixara un pouco os impostos, tamén se podía convertir nun país bastante máis rico, se os políticos roubaran algo menos. Se garantira os dereitos de propiedade algo máis, non? Os países serían así, poderían aumentar o seu PIB per cápita rápidamente, non? Bueno. Logo, fun falando, non sei se está aquí, a conferencia anterior, a conferencia do ano pasado, un compañero preguntou, me dixo, sí, vos falades moito da anarquía, e falades das aldeas de Guinea-Bissau que están en anarquía, pero son pobres, moita xente di, ese anarquismo dos pobres non é moi atractivo, non? Non sei se sabedes, xa falamos varias veces do libro de The Art of Not Being Governed, de James Scott. Este señor, que é un anarquista, explica como, ele fala en concreto a zona de Asia, de Zonia, como moitas comunidades que viven aí na anarquía, nunha zona bastante extensa, eu estive ali en Laos, preferiron ser pobres que ser gobernados, porque sabían que o aumento da riqueza podía atraer a determinados perfiles de xente a ir ali, non tiñan ganas, estaban moi contentos en liberdade, non? A primeira foto de arriba é a costa de Mauritania. Eu fui ali a costa de Mauritania, chegamos ali en coche, chegamos na furgoneta con estos portugueses, tal e como íbamos bueno, iba a abrir a porta da furgoneta, estaba como unha especie de lonxa de peixe, non? Aí está a zona. Tal e como iba a abrir a porta da furgoneta, aparece un negro enorme, musculadísimo, con pau na mano. Eu miro así para arriba, abro a porta e así para arriba, e o tipo digo en francés, je le français, que quero dicir, eu odio os franceses. Afortunadamente estivan rápido e dixen, eu teño un noxo non os podo ver diante. Que foi que me salvou. O que quero dicir é que aquí, esta xente, en Mauritania, hai o banco de peixe máis importante, o banco de pesca dos máis importantes a nivel mundial, non? E aquí sí que empezan a haber concentracións de capitais importantes. Esta xente, no principio, da costa de Mauritania, pues viven tanto por ese sistema anárquico que poden vivir a xente do interior, de Guinea-Bissau. Teñen máis ou menos os mesmos costumes. Pero aquí xa hai un recurso para explotar, empeza a haber unha determinada concentración de poboación que se empeza a instalar no porto, e a partir de aí, pois, isto, pouco a pouco, empezar a degenerar, bueno, empezar a convertirse pouco a pouco, non a degenerar, pero a convertirse en unha cidade, supuestamente, non? Pero que pasa? En canto aparece, vos que pensades, entre o interior de Guinea-Bissau, nunha aldea pobre, ou en as montañas de Zonia,
O vir aquí, onde empeza a haber actividade económica importante, onde credes que van os psicópatas? Onde vai a mala xente? Onde vai? Onde hai cartos, efectivamente. Este señor, que empezou como un pavo, non me sabía nada que algún día fuera un político, fuera un, non sei, acabara formando en un Estado, non? Este señor violento, non? Que algún día acabara formando en un Estado. Pero quero dicir é que o Estado vai ir onde hai riqueza, onde hai algo que roubar, pero non ten nada que ver coa creación da riqueza. E non sei se se ve claro con este exemplo, pero para mí é bastante claro. Outra cousa que me gustou, a foto de abaixo é unha aldea en esa zona de Zonia, en Laos, estiven ali, e contaban que esta construción era unha construción típica, non era exactamente esta, pero bueno, é moi semejante. Unha construción típica de unha aldea, por ali, de unha das aldeas anárquicas que vivían en Zonia, non? E nos explicaban que estas casas estaban levantadas así sobre pilotos de madeira, como podes ver aí, e había unha habitación que era unha habitación da noite que unha muller estaba preparada para casar con alguén. Entón tiñan este sistema que na noite, se naquela estaba como receptiva para coñecer a alguén, os homens que eran aspirantes a casar, iban pola noite, na oscuridade, achegábanse a esa habitación, había un poste de madeira no que se podían subir, pero solamente podían pasar a man dentro da habitación. Entón, a muller, sen falar nem nada, apalpaba, miraba as mans de cada un dos pretendientes e escollía a man do máis traballador. O sea que, independentemente de se unha historia moi, bueno, sí que é verídica, pero sí que detectei moitas destas aldeas anárquicas que non son perfectamente conscientes de que hai determinados perfiles que non son aconsellables, que teñen como sistemas que intentan filtrar un pouquinho que este tipo de xente se o que se reproduce, non? Están como penalizando constantemente ese tipo. Eso é unha característica moi habitual nas sociedades anárquicas. Que nas nosas sociedades, non sei que tipo de filtro hai para que alguén chegue arriba con este tipo de perfiles, non? Pero bueno. Vamos a falar rapidamente, como introducción, do caso de Galicia, dos casos dos celtas. A primeira foto arriba está a dereita, non é exatamente un caso celta, pero é como a continuación, digamos, do caso da cultura castellana. Isto está nas montañas dos Ancares, non? O Piornet, non? Aí o que vemos é unha casa que dentro conviven os habitantes desa casa cos seus propios animais, co seu propio gando, co sistema de alimentación. Fora ten esa pequena praza cercada cun muro que é o curro, unha especie de praza onde se non me equivoco, basicamente se malla o millo e unha cousa máis. E despois teñen un horreo, que é unha unidade de almacenamento para secado do millo da propia casa. O que quero dicir é que isto, se isto non é unha propiedade privada, non sei o que é unha propiedade privada, é unha propiedade privada real, non? Porque este señor aquí poderá facer o que a comunidade lle permite, pero en principio ten moito máis de propiedade privada que o que temos hoxe en día nós. Se vemos o castro, este é o castro de... non sabe o nome, un castro na Coruña. Vemos que o urbanismo, en anarquía, o que se fai é un grupo de xente, cada un facendo a súa unidade, a súa casa particular, e simplemente mediante acordos entre veciños, porque xa veces que os espacios son moi diferentes dun lado ao outro, non? Vanse instaurando, vanse colocando dun xeito a base de acordos libres e, sobre todo, partindo da propiedade privada, e van configurando o espacio público como un espacio residual, ou un espacio que, desde logo, non nega a propiedade privada, un espacio que, como resultado de respetar a propiedade privada e de acordos libres entre veciños. Iso é importante do urbanismo anárquico. A imaxe de abaixo é o mesmo, unha reproducción dunha aldea na Galia, na zona central, que se respeta a propiedade privada, que cada un fai a súa casa. Se vedes por aí, pois se ve que son casas máis, que o mesmo, algo parecido aos hórreos de Galicia, non? E
e logo, mediante acordos libres entre veciños, pois vais facendo determinadas prazas ou camiños, accesos, etc. E cada certo tempo haberá algunhas decisións que afecten a toda a comunidade, pero en general case todos son decisións entre os veciños próximos, digamos. Logo, na precocidade, habería, como é xa un núcleo algo máis complexo, habería outras cosas como son a subsidiariedade, que dicía, estas precocidades empezan a separarse en barrios, non? Entón, normalmente, cada barrio que vai facer é funcionar outra vez como se fora unha aldea, e aí se vai elixir unha especie de gobernante, alguén que teña autoridade, e cada certo tempo haberá algo que afecte a toda a cidade, e entón cada gobernante de cada sitio será como representante. En este caso teñen un elemento que se chama Toguna, onde se reúnen os sabios ou representantes de cada distrito. Pero normalmente prima o principio de subsidiariedade, o sea, que todo se resolve a nivel de barrio. O que é extraño é que se reúnan os de un nivel superior, todo ven de abaixo para arriba. Entón, o goberno ese da Toguna é un órgano consultativo de última instancia e ademais descentralizado, non hai única persona que vai ser como alcalde do concello, que vai haber, 7, 8 representantes de cada distrito. E ademais, tamén había un principio de jurisdiccións superpostas, o que fala Bruno Freire en Suiza, porque, por exemplo, hai unha especie de líder religioso, digamos, é un cargo que é independente, o que o Estado non ten nada que ver con eso, ele é como un chamán dunha aldea ou o que fora, que ademais, por certo, tamén teñen filtros moi bons para que non veñen psicópatas para ese posto. O curioso é que estas anarcocidades, no fondo, están funcionando exactamente igual como funciona un país como Suiza, o país que mellor funciona no mundo. Entón, o que vexo casi parece, o sea, o que se ve é no pasado houve anarcocidades, sigue habendo en sitios en anarquía, e curiosamente o país que mellor funciona no mundo tamén funciona como eles. Quizás o que é extraño son as cidades que temos hoxe en día e os estados que temos hoxe en día. Suiza funciona así porque sabes que é super descentralizado, hai os que mandan basicamente son as comunas, despois hai cosas que a comuna cede ao cantón, e o cantón cede ao goberno federal, e o goberno federal prácticamente non decide nada, son únicamente cousas que poden afectar a fronteiras, relacións internacionais, e ao mesmo tempo o goberno de Suiza son 7 representantes que se van turnando. Hai un que exerce como se dice o presidente, pero vai se turnando, vamos. É un órgano consultativo de última instancia e descentralizado. Entón, vamos a falar de como se xera a riqueza. Vou facer unha pregunta rapidamente. Lín este libro de Antifragile, non sei se alguén o liu, de Taleb, un libro excepcional. Sí. Un libro excepcional. Aprendí moitas cousas, pero, por exemplo, esta pregunta é moi interesante, porque un día que Jorge publicou algún short do que falara eu sobre as pirámides de Egipto, salieron todos aí, xa. A xente fala moi rápido e dice, este non ten ni idea da historia, bueno. Na Antifragile fai unha pregunta, a ver que os parece. Vos que pensades que ven antes, a universidade ou o coñecemento? O coñecemento. Coñecemento. Porque aquí estamos entre libertarios. Os estatistas dirán a universidade. Burro, a universidade, e logo aí vas a aprender. Efectivamente, primeiro é o coñecemento, non é a universidade. Entón, ese coñecemento supónse que xurdiu de algún xeito, digamos, en anarquía. Tuvo que haber un grupo de xente que empezara a funcionar en anarquía, xurdir ese coñecemento para que algún día alguén fixera unha universidade, recollera ese coñecemento, e despois o manipulara e se convertiran todos en estatistas socialistas, etc. Entón, isto pasa igual coa arquitectura. Cando vemos as pirámides de Egipto, as pirámides de Giza, as pirámides máis grandes que fixeron fixeron os faraóns en Egipto, esas pirámides foron construídas na etapa que lle chaman arcaica, no 2500 a.C., máis ou menos.
eles falan de que son a etapa inicial, que é o que me decían aí. Bueno, isto é a etapa inicial, non tens ni puñetera idea. E antes que pasa? Chegaron ali uns tipos, non había nada en Egipto. Ahora sabemos que o povo egipcio levaba ali por lo menos 4.000 anos. Claro, se fixeron as pirámides. Pero como estaban en anarquía, prácticamente non facían edificios de organización central, prácticamente non deixaban de escrito, porque, como decía Maquiavelo, se respeta a palabra, vale perfectamente unha palabra, non hai que escribir nada, prácticamente facían contratos, pois non temos constancia, non deixaron prácticamente nada, pero foron eles que xeraron todo o coñecemento e toda a riqueza para que un día chegaran os faraóns e con toda esa riqueza construíran isto, senón era imposible. Ese coñecemento e esa riqueza. E ademais, que en Egipto en momento xa había outra cultura presente, que non se sabe moito dela, pero que xa sabe que polo menos nesa región do Nilo había civilizacións dende o 10.000, polo menos. E ademais as datas están cambiando constantemente, levando máis atrás, pero bueno, polo menos 10.000 anos antes, non? Bueno, non me vale, porque senón... En Ur, en Sumeria, un pouco a ver, aquí a foto moi pequena non se ve. As primeiras cidades, a cidade de Ur, que están consideradas Sumeria, está considerada como a primeira civilización, lo que nos tocaría a nosotros de Oriente Medio ata Europa. As primeiras cidades, como esta de Ur, o que nos queda é este zigurat, que é como, bueno, unha protopirámide, non? Pero o que sabemos agora, e se lemos este libro que é excepcional, xa o recomendei, o Amencer de Todo, eles falan que cando se fixo ese zigurat, a cidade de Ur xa levaba aí moitísimo tempo. Eran xente que empezou ali a concentrarse por unhas determinadas que había algún tipo de riqueza ali, neste caso era a fertilidade do Val do Nilo, que sería equivalente a pesca no porto de Mauritania, non? Entón empezaron a chegar xente, empezaron a facer unha cidade en anarquía, empezaron a facer acordos libres, sentarse, e moito máis tarde, tiveron a desgracia de decidir de aceptar, dando un xeito, teño as minhas teorías, pero bueno, facer un gran central, un zigurat. E o que pasou a partir de aí foi que, igual que en Egipto, caeron moi rápido, porque as pirámides de Egipto fixeronse en 2500 a.C. e en 500 a.C. prácticamente xa estaba desaparecido Egipto. Pero desaparecido literalmente, o sea, que son culturas que desaparecen, non? Pois isto pasou o mesmo, a partir de que se construiu este zigurat, empezou unha expansión militar. E que facían? Facían cidades, colonias. As colonias estatistas fixéronse históricamente, e penso que siguen facendo, prácticamente sempre igual, non? Esta que vedes aquí sería unha cidade colonial grega, pero xa en Sumeria se facían cidades así, non? Como característica que ten este urbanismo estatista, que sería a típica retícula ortogonal, con algún espacio central, o que les requeriren, en este caso a ágora, que é un sitio de reunión, pero que vemos aquí é que eles tiñan unha zona, os que gobernaban, se querían mandar, como ellos chamamos psicópatas, pois se reservaban esta zona alta para estar eles mesmos defendidos da súa propia poboación, en caso de que eles ataquen, e desde esta acrópolis, cercando cun valado, pois tiñan controlado esta poboación. Estas murallas, para min, sempre tendemos a pensar que eran defensivas, pero eu penso que teñen moito máis, en realidade, ter pechadas sempre dentro, non? O enemigo estaba xa dentro, pero se querían, como un valado cando metes as ovellas, non que existe escape, vamos, era para controlar a porta, pero tamén tenían outra función, evidentemente, pero isto tamén, como se fixo o muro de Berlín, cando se empezaba a marchar a xente. Esta sería unha cidade romana, e aquí podemos ver pois como era o campamento militar, este o campamento de Porto Quintela en Ourense, como o campamento militar tamén se facía así. Ademais de facer unha retícula, é dicir, que xa desaparecen as relacións, as negociacións libres entre vecinos para crear os espacios que cada un considere, que pode ser unha plaza, pode ser, non sei, deixar un espacio para unha fonte, ou deixar unha árbore, o que cada un, o que os vecinos consideren, non? Pois ademais de que eso xa desaparece, porque aquí directamente dan xa eliminación das ruas. Ainda por riba, neste campamento romano vemos que cada unha das estancias, cada unha das casas, están unidas con muros de veneno, non? Entón, a túa propiedade privada xa non é o centro do urbanismo.
E aquí empezan os ataques reais contra a propiedade privada. O urbanismo estatista está centrado en atacar a propiedade privada. Entón, non só que che digan a alineación que tes na rúa, senón que che digan que a tua casa está limitada por muros medianeiros contra os veciños, e xa ten que haber unha lei de medianeiras logo que che digo o Estado o que, co cal está, evidentemente, restringindo a tua independencia, evidentemente, e ademais, pois, bueno, terás ali non había nese momento regulacións en altura, pero sí que, por exemplo, a disposición do tellado, que o tellado vai a cara a rúa, etc. Entón, aí, a través do urbanismo estatista, o que vemos son os ataques contra a propiedade privada, basicamente, non? Saltando rápido, de época, esta foto se caía onte, aquí en Santiago, isto é un barrio de Santiago. Estos foron, penso que este barrio eran das casas baratas que facían en tempos de Franco, non? Sí, foi o Instituto Nacional de Vivienda. Efectivamente, que se fixeron moitos sitios así, en Ferrol, que tamén moitos, que tal, vale. Aquí abaixo temos un campo de concentración de Auschwitz. Entón digo, si eles cando tiñan todo o poder odiaban a esta poboación reclusa, que os tiñan como reclusos, os tiñan aí condenados a traballar, eles pensaban nun urbanismo como este, e para nós, deixanos exactamente, que pensan de nós? Que pensan de nós? E, bueno, non sei, a mí non sei, que vivemos un situación realmente que é desesperante, non? E aquí abaixo era un pouco de coña, pero isto é unha granxa de fotos, claro, como faz. Si eres tío que mandas e estás intentando maximizar producción, pois faz algo así, non? Pois seguramente é iso que pensan de nós. Nas intervencións urbanísticas, cando non se facía unha cidade ex novo, os colonizadores, os romanos de caso, chegaban a unha cidade existente en Arrequín, antes desto Carreiro, aquí non se quere se disimulouse, xa o dixo Napoleón en Jaulmón, aquele dixo, estaba claro, que a París debe todos estos tazos para que a infantería pudera entrar e atacar. O sea, realmente é un xeito de que o Estado se penetre como un monstro para intentar dominar. Ese é o fin do Estado, do urbanismo estatal. Aquí abaixo temos este proxecto que xa faláramos dele, que era a cidade lineal de Arturo Soria en España, que afortunadamente non se executou prácticamente, pero bueno, que, claro, se les ocurriu a estos tipos, bueno, si realmente o que nos dominamos son as avenidas, e estas zonas si nos molestan, pero que se mete por aí a xente non a topamos fácil, pois, por que non metemos a todo o mundo na avenida, non? Así, xa controlamos a todo o mundo, non? Temos aquí aos lugares, aquí ya está todo o mundo claro. Pois agora nos venden como super cool, o proxecto este de Line, que afortunadamente, non sei canto foi que falamos desto, en que conferencia aí. O último directo. Non, pero non foi no último. O el anterior, sí. Sí, por lo menos hai 2 anos, falamos desto, e anunciamos que isto iba a fracasar, e afortunadamente estamos vendo que está fracasando, non? Para empezar, cando se fixo este proxecto non se podía hacer eso o de Line, que está en Arabia Saudí. É unha cidade lineal, que a ver que se ocorre isto, de 170 km de longo, estaba previsto. Penso que son 400 metros de ancho e 400 metros de alto. Estas paredes de vidrio que ves aquí teñen a altura das Torres Gemelas. Isto é unha cousa que totalmente, vamos... Evidentemente sen coches, dependendo do transporte público que che dan eles, que igual calquera día se proíben a entrada, o sea que está totalmente... Vamos, é a cousa máis toca ao mundo. Non sei a quen lle poden vender esta prisión no deserto, non sei se alguén está tan todo de fiarse a estos tipos. Bueno, pois, para empezar a executar este proxecto, atravesaban esa línea recta de 170 km e tiveron que expropiar a algunhas tribus, algunhas pequenas aldeas que había por aí no recorrido. Houve 3, digamos, xefes destas tribus que protestaron e foron executados, xa para empezar. Pero agora, estive lendo recientemente que durante a execución din que levan máis de 20.000 mortos. Entón, se está traballando ali, este proxecto evidentemente moi difícil de realizar. E bueno, todo isto para crear unha auténtica distopía, pero bueno, en fin. Bueno, vou ir así un pouco rápido porque senón sabedes, non? O edificio de Rumanía, de Bucarest. Hai un documental en internet que se chama The Most Evil Building in Europe, o edificio máis maléfico de Europa, non?
que vos explica que o proxecto non é únicamente o edificio, sino toda a avenida, todo o que se cargaron, bueno, isto foi unha destrucción, que ademais este señor Ceausescu emperrouse en eliminar todo o antigo, eliminar casos históricos enteros, os eliminaron. Aquí vexo unha relación un pouco co figurar, non? Cando aparecen estas grandes construccións, fixademos que este señor non lle deu tempo de acabar o edificio, non? O seu pazo. Un día colleron o pobo e pillaron, pero moitas veces as grandes construccións do Estado moitas veces dá a sensación de que o Estado está moi forte e en realidad é un momento casi na que pode estar a piques de desaparecer. Bueno, en cambio aquí, pois, vemos países moi prósperos como Islandia, con este tipo de urbanismo, sin grandes cousas, non? Esta cidade que me encanta, que compararé un pouco con Inglaterra de Chester, preciosa, non? Estas cidades medievales. Este urbanismo de anarquía foi o que fixo na Europa na época medieval. E a pesar de que houbera un Estado, porque non era o goberno de autoritas, pero polo menos o Estado medieval non controlaba o urbanismo era prácticamente nada. Bueno, isto xa outro caso, en Uzbekistán, non sei se coñece esta cidade. O tipo se emperrou en que todos os edificios tenían que estar feitos de mármore branco. Asmara, creo que, non? Asmara, pode ser? Ashgabat. Ashgabat, todo. Que todos os coches tenían que ser brancos, me parece, non? Escrito así. A falta de cálculo económico e os seus ancellos de manipular, pois fan que fan estas avenidas. Para quen? Estas barbaridades, non? E, bueno, este gusto horrible, non? Estas estructuras, bueno. O que se lles ocurre, en fin. Despois, non sei a onde van con esto, pero bueno. Bueno, aquí era para falar, creo que un poquinho máis rápido, de eso, sempre que vexades en calquera tipo de cultura, calquera tipo de sociedade, magníficas construccións do Estado, eso xa está en decadencia. Eso xa está no momento no que vai caer. A Cidade de Cultura, Santiago, tiñen acabado. Bueno, isto era unha universidade de Moscú, e isto era as grandes construccións do Estado español que emperraronse en meter a capital en Madrid, e despois deronse conta que non tiña mar, e quixeron levar a facer un canal, unha canle que fora de Cantábrico ata Madrid, e máis e menos. Bueno, unha locura todo. Total, da igual, non hai cálculo económico para o Estado, da igual. Pero bueno, todo isto son sociedades claramente en decadencia, non? Que non fan isto. O Imperio Español estaba perdendo territorios, constantemente. Pois eso, máis macroconstruccións do Estado, abaixo a Casa Blanca, de La Habana, non? Por certo, este edificio aquí al lado do Centro Galego, non se sabe de esa manera. Ao mesmo tempo que se fan esas macroconstruccións, como pasaba, por exemplo, en Rumanía, que Ceausescu tiña sometido a Rumanía, prácticamente o país máis pobre casi de Europa, pois eles vamos, canto máis recursos que trae o Estado, pois peor vive a xente, evidentemente. Hai unha frase así, non? Canto máis grande o pazo, peor vive a xente. Pois así está Cuba, así quedou Budapest, que vou bastante por Budapest. Bueno, así quedou Budapest despois da Segunda Guerra Mundial, Nuremberg, Polonia, campos de concentración, etc. O bo, que xa falamos tamén un pouco nunha conferencia, é que, en cuanto o Estado colapsa, rebrota a anarquía, sobre a anárquica, non? Entón aquí vemos esta cidade, se non me equivoco, era de Lucca, na Toscana, como cando caeu o Imperio Romano, deixaron de usarse os coliseos, todo eso, e a xente dá unha resposta de mercado, non? E empeza a ocuparse para facer vivendas na plaza, que é unha maravilla, como quedou isto. E este é o caso dunha cidade colonial, como era Barcelona, e como desa retícula inicial proposta polo Imperio Romano, cando o Imperio Romano colapsa, na etapa medieval aparece o barrio gótico de Barcelona, que xa son outra vez as anárquicas, non sei exactamente como se foi facendo eso aos poucos, non? Entón, agora, outra cuestión, quen garante a paz, non? Xa estamos aí un pouco vendo claro, non? Se vemos este mapa de Europa, non? De como empezaron esta extensión do Imperio Romano por etapas, non? Pero, antes do Imperio Romano, viu o grego, bueno, a cultura ateniense, grega, antes
antes Egipto, e antes aquí estaban as primeiras civilizacións, tanto os sumerios, como acadios, como moitos outros. Entón, en Europa, o que vemos é que o estatismo, digamos, empezou no sureste, non? E foi expandindo lentamente cara ao noroeste, ata non chegar, non? É zona no que ningún imperio como o romano chegou, como Escocia, Irlanda, os países nórdicos, Norte de Alemania, etc. E aquí abaixo neste mapa vemos o contrario, a expansión do capitalismo. Prácticamente son como dous polos opostos, non? Ainda estou tratando de desenvolver máis teoría, pero penso que ten moita relación. Como nos países que sufriron menos Estado, porque eu penso que o Estado, sobre todo, ten moito que ver con o fenómeno da inflación e moitas outras cousas, non? O Estado faiche pensar dun xeito que altera tanto perdemos tanto as referencias, non? Pois eso, a través da inflación, por exemplo, que a xente deixa de razonar correctamente, os mercados deixan de funcionar, e eu penso que o efecto a longo prazo é malísimo, non? E nas cidades nos sitios que eran máis libres, non? Escocia en concreto, por exemplo, están os principais pensadores do capitalismo, non? Como Adam Smith. Sitios como Escocia, Irlanda do Norte, Belfast, e sitios concretos onde apareceu un recurso necesitado, como as minas de carbón, pero sobre todo, penso eu que ten moito que ver con sitios que estaban moi afeitos á anarquía, moitas pequenas vilas libres, competindo entre elas, razonando libremente, afeitas a fazer as cousas por un mesmo, pois seguramente eso foi un dos principais motivos de que o capitalismo xurdira nestes sitios, non? E o capitalismo foi se estendendo en dirección contraria a onde estaba o Estado, e en sitios que obviamente non entrou, como España. E logo os países precisamente da zona da Península Arábiga, non? E aquí vemos, en consecuencia, hoxe en día un mapa de PIB per cápita, non? E vemos que Islandia ten PIB per cápita dos máis altos do mundo, Noruega, Irlanda, penso que Escocia está chamada a ser un dos máis ricos do mundo se separa do Reino Unido, Dinamarca, etc. E como prácticamente hai unha correlación, non? Unha cosa con outra. Hai moito que estudiar aí en eso, pero penso que é interesante. Bueno, e logo na arquitectura podemos ver, porque sempre nos din que é maravilloso, non? Todo o que fixeron os romanos, é maravilla e tal. A ver, este coliseo para que servía? Para ver como se comían os leóns as cristianas. Todo é horrible. O Imperio Romano é mesmo horrible, unha cousa violenta, sangrenta, nefasta, de los violadores, etc. É a arquitectura da guerra, realmente, a arquitectura dos imperios, é a arquitectura da guerra. Un acueducto, que todo o mundo, mira que maravilla acueducto, sí, eu fui unha Segovia quando tinha 5 anos, que que bonito, isto era... Que indica un acueducto? Un acueducto indica que o Estado está chegando unha sociedade de guerra constante, entón as cidades teñen que estar no alto, xa non poden estar en zona chaia, non poden estar moi expostos, teñen que estar protegidos, porque isto é para facer a guerra. E para o que? Para que está pensado, para protegerse. Entón, requiere un acueducto para levar algo aí. Ainda por riba, non requiere un acueducto, pero non se que pasar os romanos, porque a teoría de bases comunicantes se coñecía de Grecia. O sea, non facía falta, se aplicaran totalmente os conhecimentos, non tenían feito isto, non? Pero bueno, nada que admirar, nada que fixo o Imperio Romano. Aparte de eso, todas as fortalezas que son todo preparado para a violencia, e despois, relacionado con o medio ambiente, a destrucción do medio, non? As minas do Biel foi tal que, cando lle deron o premio de Patrimonio da Humanidade, as minas do Biel, Nova Zelanda foi o único país que dixo, a ver, estas minas son un claro exemplo da global, da destrucción ecolóxica, da sobreexplotación dos ríos, etc. En cambio, a arquitectura da paz, a arquitectura da anarquía, a arquitectura da paz. Tamén teño que tirar un poquinho máis deste fío, desta idea, pero en Suiza dime bastante conta de eso, digo, sobre todo os cantóns originais, este é o cantón de Schwyz, que é o origen de Suiza, non ves unha muralla, isto que ves aquí, é a cidade de Schwyz, que é moi pequena, a capital do cantón de Schwyz, é moi pequena, pero aí non hai nada, non hai ninguna muralla, non hai ningún castelo, non hai nada, están tranquilos en paz, normal, xente normal. Comerciaban moito, sí, Schwyz está moi preto deste lago, agora os subes deste lago, pero bueno, un lago así,
zonas chairas eran sitios normais de comercio, e sigue habendo zonas de comercio, de construcción, o sea, hai aldeiñas por aí tranquilas. Non hai ni grandes construcciones, nin hai que, como non van a atacar a ninguén, pois non están pensando a atacar a ninguén, pois teñen que agochar en os altos, nin nada, normal, vida normal. E entón, agora, ollando o chip anarquista, gusta esta frase de Mark Twain: non existe unha clase estadounidense claramente criminal agás o Congreso. Entón, vamos a ver. En Galicia, por exemplo, nas revoltas irmandiñas, seguramente non hai moito que ver a católica nesto, estas revoltas, que atacaron aos castelos, os señores feudais galegos, non? Estamos falando da segunda revolta irmandilla, se non me equivoco, 1460, máis ou menos. Acabaron todos os castelos dos señores feudais destruídos. Bueno, vale, pero xa pasou un tempo, xa podíamos reconstruir ahora, digamos. Pero o patrimonio do Estado aí queda todo isto. E aquí denuncia, non? Poñen esta noticia. Patrimonio dos Ancares denuncia o abandono dos castillos da comarca. Sí, todo o que teña o Estado aí queda, e quedará para sempre, xa está. Penso que sería bonito, non? Arranxar este castelo, fazer cousas. Creo que hai potencial, non? Creo que hai potencial dentro da anarquía. Simplemente dando unha volta, así, rápido, non? Porque tampouco quixen complicar. Este edificio pode pasar aí agora por aí. Este é o Hospital Bello aquí de Santiago, no centro de Santiago. Cando pecharon este hospital? Hai 20 anos. Mínimo, non? Están reformando ahora. Ahora. 20 anos un edificio en zona privilexiada de Santiago, abandonado por eles, e coméndole as ratas ali. Da igual. A menos de un kilómetro, iniciaron unha estación de bombeiros, un parque de bombeiros. Nin o acabaron, aí quedou. E a mí, como non acabé agora a tempo, saltame como, sabes, como... Pero eles da igual, son eles os que deixan todo así, e non pasa nada. E logo preocupelles moito que a cidade está fea, non? Pero bueno, se son eles os que fan, non? As desamortizacións, este é o mosteiro preciosísimo de Monfero, non? Se coñecedes, que mesmo traballou nun destes claustros traballou Juan de Herrero, o arquitecto escoriano. Excepcional este mosteiro. Da igual. Logo vamos á iglesia e logo, da igual, aí queda. Estos son desamortizacións de hai 200 anos, claro. 200 anos, bueno. A España vaciada, que tanto les preocupa os políticos, non? Que a España que valeirá, non como chamo, a España que valeirá, non é a España valeira, a España que valeirá non eles. A primeira España valeirada, unha das primeiras, foi Galicia, realmente. Cando se fixo a Constitución de Cádiz de 1812, bueno, a principios do século XIX, de 1800, moi pouca xente, o 14% da poboación española, non? Galicia sempre foi moi densamente poboada. Hoxe estamos ao 5%. Nada, pues, media España, así, todo. A condena, bueno, xa sabedes que eu estou a partir de Madrid, a ver se non lles doe moito. Madrid está destrozando todo o centro de España. A España valeirada ten moito que ver coa capital, co efecto da capital, porque ao non ter posibilidade de competir cunha descentralización fiscal real e con autonomía legislativa real, pois as vilas de Castela non teñen nada que facer con respecto a Madrid. E as empresas están prácticamente obrigadas a ir a Madrid, non? Por que España non ten 30.000 andorras? Por que non as ten? Por que Extremadura non é tan rico como Suiza? Está clarísimo, é puro centralismo, non? Por que Urugueña non pode ser o novo marco? Soria ya e Teruel, por que non baixan impostos adicional? Todo, cero impostos, xa verás que rápido se enche. Enchese mañá, además. E que, por certo, isto repercutiría, que sentamos no precio da vivenda, baixaría a presión, porque o señor Carreiro di que todo o mundo queremos ir a vivir a Madrid. Non é así. Están obrigados a ir a Madrid unha gran parte da poboación. E se esas empresas pudieran descentralizar e pudieran ir a... se pudiera, como te dices que non que son contra as cidades, se moita desta poboación moitas empresas se pudieran instaurar en Teruel ou en unha vila de Ávila, moita poboación podría fixarse ali e isto sacaría a poboación de Madrid e baixaría os precios, sin construir máis.
Aparte, isto na miña cidade, en Ourense. O problema de toda España, os baixos abandonados, por culpa deles, porque evidentemente o normal é que esta é a miña propiedade, se non o meu alugo a ninguén como un baixo, pois o poño como unha vivenda, non? Tantas trabas para facelo, din que sí, ao final non, aparecen aí como solucionadores de un problema inventado por eles, solucionadores malos de un problema inventado por eles. Isto era a cárcere de Ourense, no centro de Ourense tamén, abandonada, eu non lembro, non debe ser 30 anos, por lo menos 35 anos, aí no centro de Ourense, e tamén preocupa moito que este Ourense bonito, claro. E isto na zona bella, este proxecto, cando empecé a traballar eu, ainda do estudiante, era un edificio a rehabilitar cunha especie de consorcio do Concello, non sei quando, e tal. Aí está. Aí exactamente igual. Bueno, xa para acabar rápido, este é o urbanismo soviético, que se sabedes que detestaban a rúa medieval porque é o centro de a xente se pode coordinar, entón pues facían este tipo de bloques en non río da nada, e así están. Canto máis intervén o Estado, canto máis urbanismo, canto máis capacidade tende a facer dano o Estado, máis rápido o colapso, como lle pasou a Unión Soviética. Como digo noso amigo Ángel, como digo, o Estado que intenta ordear o inordeable, o que non se pode ordear. Así que eu penso que efectivamente intentar poñer orde o que non se pode poñer orde o que mata a vida. Como os griegos sabemos que a economía, a única constante é que é constantemente cambiante. Intentar que non cambie, eso é o que mata o desenvolvemento económico. O mago de Le Corbusier, que propuxo cargarse todo o centro de París, en facer esas torres. E, afortunadamente, Jane Jacobs, prácticamente a única urbanista libertaria que tiña as cousas claras, que se enfrentou a toda esta catedra. E para acabar, a los libreis de Madrid, outra vez, porque a mí son os meus, a xente que máis me divirte meterme con eles. Nada, decir que o Estado a corrupción é intrínseca ao Estado, sempre foi así. Xa recomendei este libro que, bueno, tenéis unha conferencia en internet de Pedro Ángel Fernández, que se chama Corrupta Roma, que fala do nivel de corrupción que había no Imperio Romano desde principio a fin en todos os estamentos, no exército, como falamos agora con Fran, que era unha cousa increíble a corrupción que había. Bueno, que realmente ele pensa que eso foi o que acabou co Imperio Romano, non? Por último, este outro libro que saliu recentemente dun profesor da Universidade de León, se non me equivoco, este señor que se chama Santiago Castellanos, que di que Roma é o imperio máis sanguinario que houve na historia, e que, bueno, que foi un auténtico máis cabichena, porque a xente que di que, bueno, que Roma foi a civilización, que trouxe a civilización. Roma, como Egipto, como todos os imperios, foron a fin dunha civilización. Eles partiron de un coñecemento previo e eles foron os que se cargaron todo. A Europa costoulle moito recuperarse desa desfeita que supuxo o Imperio Romano. E por último, por suposto, teño que felicitar a Andrei Lobaczewski, como sempre, se me permitís rapidamente, porque que escribiu tamén este señor que estudiou a psicopatocracia, do nazismo e do comunismo. Ele escribiu tamén o que nos pode acontecer hoxe en día. Aceptaré el término patocracia para designar un sistema de gobierno en el que una pequeña minoría patológica toma el control de una sociedad de personas normales. Este sistema priva gradualmente a los individuos de su independencia y los hace subordinados a la autoridad patológica. Con el tiempo, se propaga como un contagio, corrompiendo valores, normas y estructuras sociales. Un sistema de este tipo es incapaz de construir nada duradero o estable. Falamos da entropía de información, o estado máis antientrópico, non dura moito. Corroe las instituciones, deshumaniza a los individuos y sofoca la innovación. La patología, dentro de la clase dominante, crea un entorno en el que los valores se invierten. Se recompensa la lealtad al sistema patológico, mientras que se castiga el comportamiento ético y el pensamiento crítico, la censura que estamos viendo hoy en día, ¿no? Esta estructura perversa asegura su propia supervivencia, silenciando la disidencia y erosionando los vínculos naturales que mantienen unidos a las sociedades. Pues bueno, penso que tanto a primeira cita de Lao Tse como esa están claras. Eu penso que xa se sabe, non é nada novo. Moitas gracias pola vosa paciencia.